Vale, empezamos o capítulo 12, vale? É un capítulo que a min apeteceme moito facelo, é algo do que a min me gusta moito falar e reflexionar e todo eso, vale? Vamos a empezar, pois, obviamente, coas teorías sobre física e ciencia que máis coñecemos, vale? Que máis se adaptan a ese intento de saber identificar pois este coñecemento ou este universo, vale? Este mundo no que vivimos. Se nos vamos, obviamente, a religión, pois todo é obra dunha entidade, vale, que nos creou e todo eso obviamente pois están bastante reñidos tanto a ciencia como a religión, aínda que a ciencia pois obviamente pode demostrar pois todos estos avances que se foron dando durante todos estos anos, vale, a teoría, por exemplo, de Darwin da evolución, pois obviamente non ten cabida nun sistema no que fomos nos crearon e somos unha creación e todo eso, fomos postos aquí sen esa evolución previa, sen esa adaptación ao noso entorno, etcétera, etcétera, vale? Obviamente eu discrepo por completo e o que vou intentar demostrar, de feito, eu estou traballando precisamente pareceme máis importante, vale? Parece que se non hai unha autoridade superior, parece que se non hai alguén que nos castigue, alguén que nos faga pagar, vale, unha multa, un castigo ou algo así, pois non nos portamos ben porque pensamos que todo está permitido, vale? Ese é precisamente pois a funcionalidade das multas de tráfico. A xente non cumple as reglas de tráfico non porque queira cumplilas para crear esa circulación fluida, vale? Donde nin molestes nin te molesten, senón por medo a que che caia unha multa, vale? Eso é precisamente, pois, a xente está demostrado que isto é así, vale? Por lo tanto, parece que se non existe ninguna entidade superior a nós que nos vai a castigar por facer malas cousas, pensamos, pois, que todo está permitido, vale? Obviamente, se nós temos unha ética e miramos o que está ben e o que está mal, sentimos e padecemos, o noso propio interior, vale? Nós mesmos somos capaces de identificar que está ben, quen está sufrindo e sendo empáticos, que é unha capacidade nosa, vale? Somos capaces de distinguir pois o que está ben, o que é violencia, o que é inteligencia, o que é cultura, vale? Nós a violencia percibimos dunha maneira na que non a queremos para nós e como non a queremos para nós, pois moitas veces empatizamos pois con ese dor que lle generamos aos demais, vale? Isto vai sendo pois ser nós conscientes e capaces de levar a cabo unha serie de ser responsables, vale? Isto ven sendo pois o que marca a diferencia entre responsabilidade e irresponsabilidade, vale? Que ter alguén sempre encima túa para que che castigue, para que este mirando que o que estás facendo este ben e se non está ben, pois que che diga algo e che riña, se non hai ninguén que faga isto, pois ti o fas porque as cousas son así, vale? Pero obviamente ti estás generando unha violencia, por lo tanto a violencia é como unha verdade absoluta deste universo, vale? Que xenera dano contra os seres vivos, que os fai sufrir, vale? Temos esa capacidade os seres vivos de sufrir ese dano, aparte é un sistema de alerta que ten o propio corpo o noso sistema nervioso, o noso sistema inmune, para que nos identifiquemos e obviamente é un sistema de aviso no que nos está dicindo pois aquí hai un problema, vale? Cando nos temos unha herida doe porque o noso sistema nervioso está dicindo aquí hai un problema, podes identificalo e xusto nesta zona cúrao porque isto é a máis dor, vale? Moitas veces canto máis dor tes, pois máis grave é, vale? Un sistema no que se comunica tanto o corpo co sistema nervioso. Por lo tanto, temos un sistema, un idioma universal, vale? Se queremos facerlle caso ao universo no que a capacidade de facer sufrir os demais, de generarlle violencia, fainos sufrir e, polo tanto, as persoas as que nos queremos e amamos de verdad, vale? E tal, pois non queremos facerlle dano, vale? Eso nin queremos verla sufrir, nin generarlle ningún tipo de violencia, precisamente por eso as queremos e a amamos, vale? Precisamente por eso non é normal, pois, que unha parella sexa capaz de matar a súa muller por non ser capaz de vela con outra persoa ou de divorciarse porque tende a non haber unha educación, vale, que te faga distinguir, que te faga comprender
que se queres alguén de verdad non lle podes generar ningún tipo de violencia, que non é unha posesión túa, senón que se a queres de verdad o que tes que facer é pois querer mirala feliz, vale? Nos falta ese tipo de información, nos falta ese tipo de educación e normalmente tendemos pois a criticar moito, a odiar ao noso sex e incluso a criticar as súas novas parellas como a quen pois nunha especie, pero cando é o contrario, vale? O que temos que facer unha educación en vez de generar unha violencia, que é isto que estamos a facer, pois é precisamente aceptar por suposto, justificar todo isto. Por lo tanto, o que podemos mirar, o que podemos percibir todos nós, vale? Cando queremos a alguén ou amamos e tal, pois non queremos facer de dano, vale? Por lo tanto, a unha mostra de cariño e unha mostra de respeto a aquela persoa coa que temos un afecto é unha forma de demostrarlo pois mediante o amor tamén, vale? Por lo tanto, o amor tamén é outro sistema de diálogo, vale? Un idioma tamén que falamos pois os seres vivos, tanto cos animais, vale? Podemos ver pois como unha caricia un animal o recibe como unha mostra de afecto e gusta e recibe o ben, vale? Así como un intento de xenerar violencia é un intento pois de marcar unha distancia, é algo que ou xeneras a alguén que te está xenerando a ti unha violencia tal como para querer xenerarte isto, ou que te xenera sensacións que son provocadas precisamente por recibir violencia, vale? Como a rabia, o odio ou todo isto. Vale, pois partindo desta base, vale? Estamos vivindo nun mundo no que nós sentimos e padecemos, vale? Precisamente por eso hai que crear unha serie de leis, unha serie de comportamentos que vayan acorde a como nós nos sentimos, vale? Como os seres humanos nos sentimos e padecemos, vale? Precisamente por eso hai un sistema non falado, vale? Hai un idioma universal, hai un logos, por así decirlo, vale? No que as leis teñen que ir precisamente a paliar todo eso, vale? Nós, se non comemos, morremos de fame, vale? Eso é así, por lo tanto, as políticas dun Estado, as políticas dun goberno teñen que ir dirixidas a que a ninguén lle falte de comer nunca, vale? Sobre todo se hai unha comunidade internacional e hai unha organización das Nacións Unidas, simplemente é para velar por estos, o sea, a misión principal de todo isto é velar porque a ninguén lle falte este recurso básico, porque senón eso é necesario para a vida. Da mesma forma que ter unha casa é necesario para poder sobrevivir nunhas condicións dignas, da mesma forma, pois que a auga tamén, vale? A mesma forma, pois que se non nos duchamos, somos moito máis propensos a coller unha serie de enfermedades como xa pasou no pasado, vale? Cando foi da peste, etc, etc. Por lo tanto, hai unha serie de normas universais que caen de por sí, que falan por sí solas e que xa temos normalizadas e aceptadas, que fai falta recordalo para ver cal é o idioma no que nos está falando a nosa existencia, vale? Ahora vamos a achacar a moita xente, vale, pois que di que somos unha creación e todo eso. E se fóramos unha creación, todo eso implicaría pois que todo isto está pensado, vale? E se todo está creado para como se di, creado e simulado, vale? É como se moita xente fala dunha teoría da simulación dun universo, pero isto eliminaría por completo a aleatoriedade das cousas, vale? E, por suposto, pois o libre albedrío. E, obviamente, podemos ver como existe o libre albedrío, vale? O libre albedrío é precisamente o que nos levou a esta situación, porque precisamente deixamos todas as institucións e todo o que rixe todos estes dereitos nosos en mans de xente pois que non velou por estas necesidades básicas para todos, senón que fixo distinción porque se creen superiores e precisamente por esa sensación de creerse superiores marcan unha distancia co resto da poboación para así seguir eles con esa posición superior, vale? Os cartos, o que marca o camiño, vale? O sistema económico non está xenerado precisamente en base a todos esos coñecementos, en todas esas sensacións que nos temos, vale? En torno a non sufrir e non padecer violencia, en torno a que o amor, que é un lenguaxe universal tamén, sexa o que rixe, vale? O amor, o cuidado, o todo eso, creo que é algo fundamental que ten que formar parte de alguén que quere gobernar, vale? Un país, un presidente, pois obviamente ten que tener cariño hacia os seres humanos, vale? Non pode ser capaz de ver violencia neles, vale? Moito menos se son as súas políticas o que os generan, por poñer un exemplo. E iso nos leva, pois, por suposto, a ir a mirar as teorías, vale? Que se acercan máis e que estudian, pois, as capacidades do universo, simplemente, pois, para mostrar
pois toda esa xente, todos esas cabezas pensantes, pois que se dedicaron a desentrañar pois ese orden que se xenera dentro do universo, vale? Vamos a ver unha serie de ciencias e vamos a ir comentando a unha por unha, vale? Vamos a ver 3 vídeos unha vez comentados esos 3, seguimos, vale? Para intentar desenmascarar, vale? Porque para min simplemente é desenmascarar. Moitas veces pois deixámonos guiar pola religión, vale? Por todo, pola creencia dun ser superior que nos rixe, que vela por nós, pero podemos ver e vamos a ver precisamente como a aleatoriedade, precisamente esa xeneración da violencia, vale? Que exista esta violencia, que non haya ninguén que nos proteja dunha violencia tan brutal como pode estar vivindo o pobo de Gaza hoxe en día, é precisamente algo que nos di que somos nós os que temos que coller esta responsabilidade, os que temos que ser responsables e saber que, aínda que non haya ninguén que nos vaya a arbitrar, que non vayamos, por exemplo, a religión católica, basase sobre todo no que os malos van a pagar por o que están facendo mal, vale? E de que van a ser maltratados e torturados e queimados vivos e vivir agónicamente, infinitamente. Isto é, o sea, ti non podes basar a túa vida en que as persoas que se están facendo mal ou que están comportándose mal e que están castigando aos outros van a sufrir tal, porque non te distingue absolutamente, o sea, non vai haber distinción entre el que está facendo mal aquí o que ti lle estás deseando para cando morra, vale? Por lo tanto, non pode haber eso, vale? Non pode haber esa arbitrariedade, senón que é a propia educación, vale? A propia evolución a que nos leva a comprender que temos que ser nós, da mesma forma que arbitramos, pois ese modelo circulatorio de vehículos, vale? O sistema de carreteiras e de coches e todo isto, o sistema vial, vale? Pois é o mesmo coas leis, vale? Ten que ser moito máis parecido, vale? Precisamente a inexistencia dunha multa a hora de exercer a hora de vivir a túa vida, vale? O matar a alguén, ou acontelalo, ou xenerarlle violencia por xenerarlle violencia, etcétera, etcétera, non é motivo de que non vai haber alguén que te castigue para que ti poidas levar a cabo ese acto, vale? O único precisamente que nós queiramos levar unha vida, vale, no que non molestemos ao prójimo, na que non matemos as nosas parellas, eso me parece importantísimo, vale, non faría falta dicilo, pero precisamente se non fixera falta dicilo non o estaríamos dicindo, vale, por lo tanto tan normal parece que é irreal que teñamos que dicir que non se pode e que non hai que matar a túa parella, senón que hai que querer o mellor para ela, vale? É precisamente que teñamos que estar dicindo isto por o que hai que repasar pois todas estas cousas obvias, vale? Por lo tanto, vamos a empezar coa teoría da relatividade de Einstein, vale? Que marcou un antes e un despois, e despois seguimos pois coa teoría cuántica e a teoría de cuerdas que intenta pois unir tanto a cuántica como a da relatividade, aínda que non haya tal, vale? Obviamente non está demostrada pois a de cordas, pero todos estos avances e todas estas teorías conseguiron pois uns grandes avances, vale? Por exemplo, a da relatividade pois conseguiu descubrir o átomo e gracias ao átomo pois conseguironse descubrir pois moitas os sistemas a tabla periódica, etcétera, etcétera, vale? Que todo está conformado pois un núcleo coas súas partículas e todo eso dentro pois dun orden que xenera pois unha aleatoriedade, vale? Porque non podemos, o que podemos ver é precisamente tal. Entón, vamos a mirar isto e despois chegamos e traballamos a cuestión, vale? Pero bueno, podemos ver sinceramente que o de xenerar odio, o desearlle, vale? Estamos traballando aquí precisamente como a religión non é o máis lóxico a día de hoxe, vale? Precisamente xenera erros, vale? Xenera unha capacidade, precisamente moitas, como pode ser a musulmana, esclaviza a muller, vale? Non vela polos nosos propios sentimentos. Entonces, por que vamos a deixar, vale, que alguén, unha deidade, unha entidade superior que creou o universo, que nos creou a nós sendo unha mota de polvo neste propio universo, e aínda por riba que nos mande e nos obrigue a levar a cabo e a vivir nunha sociedade que
El universo tiene un antes y un después de la teoría de la relatividad general de Albert Einstein. Gracias a ella fue posible explicar desde el origen del universo y la órbita de los planetas hasta los agujeros negros. Su teoría también tuvo aplicaciones prácticas, como la invención del GPS. De hecho, fue una idea tan revolucionaria que es difícil compararla con cualquier otra teoría de la historia del conocimiento científico. ¿Pero de qué trata la teoría de la relatividad general? Cuando Einstein la publicó en 1915, la física llevaba 200 años regida por las leyes de Isaac Newton. Su reinado científico era fuerte, a pesar de que había algunos aspectos en los cuales sus leyes no eran del todo exactas. Esto pasaba, por ejemplo, con la gravedad, esa fuerza que según Newton nos mantiene sobre el suelo de la Tierra y hace que los planetas se muevan alrededor del Sol. El concepto funcionaba muy bien para los fenómenos terrestres, pero no a escala planetaria. Aún así, en aquel entonces, Newton era un intocable, no para Einstein. Él lo que hizo fue plantear uno de sus famosos experimentos imaginarios para explicar por qué Newton estaba equivocado. La idea era esta: si los planetas se mueven alrededor del Sol, solo atraídos por la fuerza de la gravedad, ¿qué pasaría si de repente el Sol desapareciera por completo? Según Newton, los planetas dejarían sus órbitas al instante. Pero Einstein creía que la luz era lo más veloz del universo, más que cualquier cuerpo con masa, más que la gravedad. La luz del Sol tarda 8 minutos en recorrer los casi 150 millones de kilómetros que lo separan de la Tierra. Entonces, ¿cómo es posible que la Tierra abandone su órbita antes de que los terrícolas dejen de ver al Sol brillar? Es aquí donde aparece la genialidad de Einstein. Primero que nada, imaginó las 3 dimensiones del espacio y la dimensión del tiempo juntas y le llamó espacio-tiempo. Luego demostró que ese espacio-tiempo no es simplemente un escenario donde la física sucede, es en verdad un protagonista. Piénsalo así. Imagina que el espacio-tiempo es como una especie de cama elástica. El Sol, por ser una estrella tan masiva, es como una bola pesada que al ser colocada sobre esa cama elástica hace que la tela se curve. Ahora, la Tierra y los otros planetas del sistema solar, por ser más pequeños, son como pelotas más ligeras. Entonces, cuando uno lanza una de ellas sobre la cama elástica, la pelota no avanza en línea recta. Lo que le pasa es que sigue la deformación o curva que esa gran bola pesada provocó en la tela. Lo que esta metáfora ayuda a ilustrar es que, según la teoría de la relatividad general, el Sol es un cuerpo tan masivo que obliga a los planetas a seguir la deformación que él mismo provoca en el tejido del espacio-tiempo. Volvamos entonces al escenario hipotético de qué pasaría si el Sol desapareciera. De acuerdo con Einstein, su desaparición formaría una ola gravitacional que viajaría hasta los planetas a la misma velocidad de la luz. Por lo tanto, dejaríamos de ver al Sol brillar al mismo tiempo en que la Tierra perdería su órbita. Palabras más, palabras menos, lo que Einstein planteó es que los planetas no orbitan alrededor del Sol por la gracia de la fuerza de la gravedad, sino por la propia geometría del espacio-tiempo. O sea, nos mostró que estábamos viendo el universo entero de la forma equivocada. Claro que no toda la comunidad científica estuvo de acuerdo con él. Al fin y al cabo, no muchos estaban dispuestos a que un treintañero destronara a Newton. Tuvieron que pasar 4 años para que la teoría de la relatividad general fuese probada con un experimento práctico. Solo entonces, la teoría logró total aceptación y convirtió a Einstein en el físico más famoso del mundo. Pero en realidad hizo también algo más. Lo transformó en el ícono del genio loco que no teme a pensar distinto. Si tienen... ¿Qué podemos ver aquí, ¿vale? En la teoría de relatividades fue muy importante, sobre todo por eso, ¿vale? Por darlle explicación, precisamente va a crear o que ven sendo o que nos rise, ¿vale? No que no espacio, no que reposa pois todos os objetos do universo, denomínase espacio-tempo, ¿vale? Está creado, por eso vídese o demostra en cuadrículas nesta metáfora, ¿vale? Porque obviamente non é unha malla que se estende, senón que parece que o que ven sendo o masivo hacia onde se atrae a propia gravedade é hacia o núcleo dos corpos celestes, ¿vale? Precisamente por esa forza que atrae todo o espacio-tempo hacia o centro, hacia o núcleo, en todas as direccións, e polo que nos mantemos de pé, vale?
nun espacio curvado, vale, nun planeta esférico, que podemos manternos de pé, aínda que estemos pois en unha posición, vale, na que obviamente pois a física como a nos coñecemos, como nos a coñecemos, non podría ser, vale? Esta é precisamente pois a teoría da relatividade, que tamén explica pois todo esa que o máis rápido do universo é a luz, vale? É como que define pois o movimento máis rápido no que se pode mover algo dentro dese tecido espacio-temporal, vale? Resido pois está resido pois por o espacio no que se move, vale? O que ten que recorrer mediante toda esa velocidade máxima, o tempo que rise pois dende que sae o punto 1 ao punto 2, vale? Por exemplo, nos estamos mirando estrelas, vale? Que están medimos así a distancia que hai entre os outros sistemas solares, as outras estrelas, etcétera, etcétera. Estamos mirando estrelas que están a millóns de anos luz, e probablemente pois esas estrelas non estén aí xa, ou xa hayan morto, ou o que sexa, vale? Que pasa? Que a luz que nos chega dende aí tarda tanto en recorrer esa distancia que cando chega a nós, pois é posible que fora hace miles de millóns de anos, vale? Cando nos chega, non é posible, non é así, vale? Por lo tanto, que xa nos chegue luz dende esas outras estrelas, dende esos outros corpos celestes como as galaxias, pois que nos este chegando unha sola luz, pois xa dende esa distancia tan amplia xa nos di pois o tempo que teñen, vale? O canto tempo leva mínimo que sepamos aí eses corpos celestes, vale? Porque para que chegue a luz dende ali, pois obviamente ten que pasar miles e miles de millóns de anos, vale? Eso, pois, a forma de medir o espacio-tempo é que cambiou por completo todo. Que pasa? Que el, obviamente, pois, despois de eso saliu a teoría cuántica. A teoría cuántica que plantexa, pois, un mundo subatómico e atómico no que certas partículas se moven dunha forma e, obviamente, non é observable. Gracias a esa teoría conseguironse moitos avances, o vamos a ver no seguinte vídeo, vale? E, obviamente, prácticamente cambiaron o mundo, a física como a coñecemos, porque a pesar de que non temos forma de miralo, non temos forma de encontralo, precisamente o acelerador de partículas o que intenta é atopar ese tipo de partículas, vale? Ese tipo de partículas subatómicas, en exclusiva o gravitón, vale? Que é o que forma, según a teoría de cordas, pois é unha partícula en concreto que conforma a gravidade, vale? É unha corda que conforma a gravidade, e que ao facer chocar as partículas a moitísima velocidade, pois debería salir disparado, deberían encontralo, vale? Según esa teoría. Moita xente, pois, obviamente tal. En que nos afecta isto? Bueno, pois podemos mirar que hai un orden en todo isto, vale? Da mesma forma, pois, que hai un orden, precisamente créase, e podemos ver como todo é aleatorio, o sea, precisamente o que non nos podemos... a religión o que di é que nos colocaron aquí, que isto foi creado así e tal, vale? O que nos di a ciencia, vale? É precisamente pois que o universo funciona dunha forma, vale? Ten unha estructura. A xente que pensa que o universo é simulado pensa que esa estructura está computada, vale? Como se o universo fose unha computación, fose un ordenador de todo isto, estivese levando a cabo todos estes cálculos. Pasa que o que pasa é que precisamente eles o que ven é que se dan unha serie de circunstancias, vale? Eu se lanzo unha pedra, choca, e se lo lanzo contra unha botella, o cristal rebenta, vale? Eso é porque conforman teñen unha composición química, vale? Unha composición cuántica ou tal, que o fai pois moito máis frágil que calquer outro elemento, vale? Por lo tanto, vai romper a botella se eu doulle con unha pedra ou se cae o chan a botella, vale? Pero isto, según eles, é computado, é unha forma na que se estructura, simplemente, pero isto non dá paso á aleatoriedade, vale? O sea, o que non justifica é a aleatoriedade que poidamos ter, vale? Se fose así, pois nós non teríamos a capacidade de cambiar o noso entorno, vale? Polo tanto, de que as cousas foran así, vale? En vez de estar diseñadas, simplemente, pois, dadas as circunstancias, nos podemos imaginar, pois, o principio do universo, vale?
cando todo empezou a formarse dunha explosión, quedaron uns restos, vale? Uns restos, unhas partículas de todo que ao final, pois, ao atoparse entre elas, vale? Foron creando unha serie de masas, vale? Unha masa é unha serie de físicas, vale? O darse, o estallar, vale? Que eso conformou, pois, as cousas como as coñecemos nós, como as atopamos, vale? Pero podemos ver como, por exemplo, no medio do espazo, en toda esa distancia entre corpos celestes, tal é a aleatoriedade, pois que non se atoparon, por eso hai moitísimo espacio entre os corpos celestes que nos atopamos, nese espacio pois non se atoparon pois a esa serie de partículas que acabaron conformando pois o que pode ser o sistema solar, vale? Pois no sistema solar, cando se formou, pois deuse a coincidencia de que se atoparon pois todas estas partículas, a gravidade do corpo celeste que é o Sol atraeu a todas estas partículas que ao final acabaron conformando pois o Sol como é, os planetas como se conformaron con esa distancia, e pois no planeta Terra, no noso sistema solar, pois acabou dándose esta situación, vale? Acabou pois esa serie de coincidencias pois pola distancia que hai do Sol a Terra, pois fixo moito máis viable que dende Marte, que fose dende Marte ou que fose dende Mercurio ou que fose dende Venus, pois por proximidade ou alensamento, pois que se surdiran pois humedades, unha serie de circunstancias que foisen dando paso á auga, que a auga foi dando paso pois a bacterias que se foron desarrollando nelas, e eso así como tamén a teoría de pois os diferentes corpos celestes, vale, que foron chocando e que obviamente pois tiñan unha serie de partículas conseladas, que tiñan unha serie de tal que ao final acabaron dando paso á vida, vale? Pero todo isto dentro de unha aleatoriedade, vale? Esa aleatoriedade é tal que podemos ver que ese tipo de circunstancias, ese tipo de situacións que se dan no sistema solar ou que se poden dar para que se cree unha estrela, se dan cada miles de millóns de anos luz de distancia entre elas. Precisamente esa é a aleatoriedade. Hai aquí, pero non hai hasta millóns de miles de distancia de anos luz, máis materia que se haya formado ao redor, vale? Eso precisamente non é porque haya sido creado con esta separación, etcétera, etcétera, senón que foi dado así por casualidade, vale? Neste sistema solar, pois deus así que hai vida. Isto, obviamente, abre a posibilidade e fai moitísimo máis obvio pois que haya vida e que se hayan dado estas mismas circunstancias. Pensar que somos únicos no universo descarta calquera outra teoría, vale? O sea, queda totalmente descartado, porque non somos únicos, non xira todo en torno a nós, e precisamente da mesma forma que nos formamos nós, se formaron outros, pero de outra forma totalmente distinta se poderon haber formado, vale? Non ten por que haberse formado pois esta mediante da mesma forma que nos desarrollamos nós, vale? Pode haberse dado unha forma de vida, pois tal, e pode haber civilizacións que sean moitísimo máis bellas, que hayan nacido pois con outras capacidades, que lle hayan axudado pois unha a sobrevivir no entorno e a desarrollarse moitísimo máis durante moitísimo máis tempo, a evolucionar durante moitísimo máis tempo, e ter a capacidade de chegar hasta aquí. Por eso tampouco descartamos, pois, porque non temos probas para descartalo, de que sí que evidentemente hai avistamentos de obxectos voladores non identificados que sexan de unha civilización que non sexa terrícola e que obviamente estén moito máis desarrollados, porque obviamente son capaces de chegar aquí, vale? E teñen esa capacidade pois de moverse e de non ser de moverse pois tan libremente, vale? Polo tanto, isto anula por completo pois esa aleatoriedade, precisamente a evolución, a teoría da evolución descarta por completo pois a religión total, vale? E anula pois esa teoría que hai de que Deus nos rixe, de que temos que ser gobernados pois por esta religión que nos di como temos que vivir, como temos que comportarnos e todo eso, vale? O que nos di como temos que comportarnos somos nós, vale? Somos nós e os nosos sentimentos. E obviamente de cara aos demais, vale? Polo tanto, o que temos que ver é como nos sentimos nós cando vivimos, pero obviamente sen xenerarnos violencia a nós,
cando estamos facendo o cando estamos vivindo é sen xerarlle violencia aos demais. Cando nós facemos isto, o que estamos vivindo é en paz con nós mesmos, vale? Eso é o que nos di. O que non podemos facer é deixar pois que veña outro e decirnos pois que non é normal que un home, ou sea, unha persoa que naceu co sistema reproductor masculino e tal, que veña a dicirlle pois que non pode sentirse muller porque eso non está ben e non está ben da cabeza, non é nadie para dicir como se sinte máis cando hai tantas persoas que se sinten exactamente igual ao largo do mundo, vale? Por lo tanto, o que queda desestimado é todo isto represión, toda esta represión que manda a Iglesia Católica, vale? E obviamente quero facer unha distinción porque pode existir pois un ser vivo de outra civilización que este moitísimo máis avanzado, que teña unhas capacidades que nós non nin sequera nos imaginemos, vale? Que mire o mundo pois obviamente dende unha perspectiva desas 11 dimensións ou máis que se describen na teoría de cordas e que sexa capaz pois de resir. Pero eso non quere decir pois que sexa un deus como nos o conformamos, e para colmo hai que distinguilo por completo pois de todas esas religións, vale? Porque obviamente non teñen absolutamente nada que ver, e o que podemos mirar é como se neran pois toda esa violencia, vale? E obviamente pois o tema de ser castigados pois non van a tal, vale? E o que nos rixe, o que vamos a guiarnos todo o tempo pola lógica, vale? Polos nosos sentimentos normais, os sentimentos que ten unha persona normal, e eso vai ser o que defina pois a nosa realidade, vale? Por lo tanto, eu estamos traballando unha teoría na que a aleatoriedade fai casi imposible que isto sea unha simulación, un universo creado, e incluso que sexamos unha creación, vale? Porque se fóramos unha creación, pois non teríamos todas estas necesidades, vale? E precisamente o que nos mostra, ou nos ensina o noso corpo, os seres humanos como tal, vale? Que simplemente fomos desarrollados, nos desarrollamos neste planeta, e fomos a evolución do noso ser, do propio ser humano, e o que indica foi que se desarrollou neste planeta, vale? E que a evolución foi precisamente para adaptarse a estas condicións. Podemos ver o moito que nos costa diseñar os cartos que leva a diseñar unha serie de tecnoloxía que nos permita viaxar hasta a Luna e volver, porque non é o noso entorno, porque o ser humano como especie, cando se desarrollou, cando evolucionou, según a teoría de Darwin, durante toda esa época, se desarrollou precisamente no entorno da propia Terra, vale? Coa gravidade, coa atmosfera terrestre, coa humidade que hai, co calor, vale? Coas temperaturas prácticamente de tal, podemos ver, pois, precisamente como cando foi a glaciación, todo isto, pois, sobreviviron moi poucos, vale? E obviamente isto fai que se acabe adaptando, que acabe evolucionando, que acabe transformando pois todo ese ser, vale, como tal. Por lo tanto, as nosas condicións, o noso ser humano, tal como está agora, nos está pedindo unha serie de cambios, unha serie de evolución, que é precisamente que nos adaptemos. E que é o que nos está generando violencia na sociedade actual? Bueno, pois a corrupción dos partidos políticos, a violencia estrutural que xenera a política contra a convivencia pacífica no mundo. Conseguimos eliminar gran parte da violencia, conseguimos eliminar gran parte da discriminación, pero sigue existindo toda esa xente que quere reprimirnos e que quere que volvamos ao pasado, vale? E que volvamos a ser, pois como éramos antes, igual de incultos, vale? Por lo tanto, se queremos seguir sendo máis inteligentes e evolucionando máis inteligentes, a sociedade o que ten que ser é máis inteligente e menos violenta, vale? Porque é precisamente algo que nos damos conta, a medida que vamos avanzando, vamos evolucionando, vamos eliminando as violencias, somos unha sociedade moito máis xusta, no que é moito máis digno vivir, etc, etc. Por lo tanto, canto máis violencia eliminemos, mellor vivimos, máis inteligentes acabamos conseguindo ser, vale? Porque ahora mismo podemos ver, hoxe en día, hai certo coñecemento, vale? Certa inteligencia da que somos conscientes, temos unha serie de información moito máis amplia sobre moitísimas máis cousas, pois que hai, por exemplo, 150 anos, vale? Pois todo isto ven pois pola nova tecnoloxía, polo avance da sociedade, obviamente somos máis inteligentes, pero, o sea, temos máis inteligentes, pero non nos permite desarrollar todo o noso potencial, toda esa violencia que se exerce ao noso redor, vale? Por lo tanto, esa é unha das bases. Vamos a continuar agora coa teoría cuántica e aí xa desarrollamos pois todo a seguinte.
Se suele decir que la ciencia más avanzada no se diferencia de la magia, y la física cuántica es un gran ejemplo de ello. Tan sorprendente es esta teoría que algunos de los físicos más renombrados de la historia, como el mismísimo Einstein, se negaron a aceptarla. Pero a un siglo de sus inicios, la física cuántica no solo se ha ganado su lugar, sino que está en el albor de una revolución. La física cuántica es una rama de la ciencia que estudia la naturaleza a escala atómica y subatómica. En otras palabras, estudia el mundo de lo pequeño, de las moléculas, los átomos y sus componentes. Hay algunos que probablemente conozcas, como los electrones, protones y neutrones. Pero también existen otros menos famosos, como los quarks o gluones. Este mundo, que no podemos ver a simple vista, es distinto al que sí podemos observar en el día a día. De hecho, sus leyes son tan distintas a las del mundo que nos rodea que desafían el sentido común. Por ejemplo, si suelto esta pelota, todos sabemos lo que va a pasar, porque hemos visto caer cosas al suelo infinitas veces desde que somos bebés. O sea, todos tenemos incorporadas ciertas nociones básicas de la llamada física clásica. Pero esa intuición no funciona para la física cuántica. El reconocido físico español, José Ignacio Latorre, lo explica así. Te propongo un experimento. La idea es que yo salgo a la calle y veo un coche que está aparcado. Bueno, pues lo que ha pasado ahí, aunque no somos conscientes de ellos, es que pues, una partícula de luz, un fotón, ha ido contra la chapa del coche, ha rebotado y ha venido a mi ojo. Si no existiera ese portador de la información, pues no, yo no sabría que hay un coche en la calle. Lo que pasa en el mundo subatómico es que en vez de un coche hay un electrón. Y cuando le llega esa partícula de luz, le produce una alteración incontrolable. Le inyecta energía, lo envía lejos de donde estaba. Entonces, esa es la gran idea que justifica o que fuerza un cambio de paradigma, ¿no? Y es que en el proceso de medir alteramos lo que medimos. Es cuando uno mide, cuando uno observa algo, lo modifica. ¿Difícil? Volvamos para atrás. Para observar, tiene que haber algo que interactúe con lo observado y vuelva a nosotros. En este ejemplo es un fotón, un pequeño haz de luz que viaja hasta la chapa del auto, o la rueda o el vidrio, da igual, rebota y regresa a nuestra retina. El coche es macroscópico y los fotones no le hacen nada. En cambio, cuando el fotón lo que hace es chocar contra un electrón, sí que lo afecta, y mucho. En proporción, es como si al coche, en vez de enviarle un pequeño haz de luz, le enviaras un cohete gigante. Tras la colisión, el auto no seguirá ahí quietito e intacto en el parking. De ahí deriva la idea de que a nivel cuántico, medir cambia aquello que mides, porque estas partículas son tan pequeñas y tan livianas que cualquier acción que hagas contra una de ellas las altera. En lo práctico, esto quiere decir que no podemos saber con precisión cómo opera este mundo de lo ultra pequeño, aunque eso incomodará a Einstein. No podemos hablar de posiciones y velocidades. Por ejemplo, en la física clásica es posible decir con precisión dónde en el mundo me encuentro yo, que soy un conjunto de millones y millones de átomos. Pero a escala atómica y subatómica, solo se puede hablar de la probabilidad de que una partícula esté en cierto lugar en determinado momento. A un nivel más abstracto, la física cuántica empujó un cambio de paradigma que trascendió las fronteras de la ciencia y llegó hasta la filosofía. Es que esta teoría cuestiona la propia noción de realidad, de saber, de conocer. La gran paradoja es que este mundo de probabilidad e incertidumbre ha dado lugar a aplicaciones increíblemente precisas. El mejor ejemplo de ello son los relojes atómicos, que como le indica su nombre, utilizan átomos para medir el tiempo con una precisión impresionante y que son responsables del funcionamiento de los GPS. Pero también ha permitido desarrollar el láser, la resonancia magnética, la fibra óptica y más. Incluso hay científicos que creen que estamos cerca de una segunda ola cuántica, dado los enormes avances que se están logrando en la manipulación de partículas aisladas. Controlar la materia a nivel atómico nos permitirá desarrollar tecnologías revolucionarias. Es diseñar medicamentos y no ya esperar a encontrarlos por ensayo y error. Es crear inteligencias artificiales imposibles de diferenciar de los humanos. Es incluso soñar con la teletransportación. Es como si fuera magia. Vale,
a escala cuántica, vale, podemos mirar pois precisamente como Einstein non estaba del todo de acordo con esta teoría, pero gracias a esta teoría acabouse demostrando pois precisamente acabouse desarrollando tecnoloxía como a bomba atómica, podemos ver átomos, o sea, os láseres, etcétera, etcétera, vale, por lo tanto ten posta na práctica, acabanse atopando, acabanse descubrindo cousas, hallazgos, vale, que fan posible todo isto. Precisamente a adaptación tecnolóxica e a adaptación ao noso entorno pois ven precisamente por entendelo, vale? O entendelo, pois somos capaces de desarrollar unha tecnoloxía pois que nos permita sobrevivir mellor a esas condicións, vale? Por suposto, cambialas e modificalas en noso entorno precisamente para que nós vivamos mellor, vale? Por lo tanto, todo na súa lógica, vale? No modo de ser como unha persoa, como ser humano propio, acaba desarrollando, acaba facendo normal que o que é normal é que todo se desarrolle para que nós vivamos cómodamente. E despois de aí, cando hai unha ética, pero unha ética non porque haya un castigo detrás, se non cumples ese mandato, vale? Se non te comportas, obviamente, con respeto aos demais. Se comporta con respeto aos demais, pois por vivir cívicamente, porque nós nos sentimos mal xenerándolle violencia aos demais, vale? Ese ten que ser pois o que nos rixe a nós. Por lo tanto, que nos plantea o mundo cuántico? Pois é de onde nace o orden, vale? Precisamente, unha das cousas que máis nos costa entender é que o orden que nos coñecemos, este mundo como tal, a realidade como a define Einstein, vale? Precisamente tamén a gravidade e todo isto está conformado por unha serie de partículas, vale? Todo é así, aínda que, por exemplo, hai partículas como a luz que non ten masa e hai partículas que se comportan dunha maneira cando as miras, ou está demostrado, ou que se sabe que se comportan dunha maneira cando as miras e se comportan de outra maneira cando non. Isto implica pois que hai unha aleatoriedade, vale, dentro, debaixo de este orden que nos coñecemos tal. O que nos coñecemos como orden, o que nos coñecemos como realidade, o que simplemente é pois esa serie de circunstancias que se dan por como son todas esas partículas subatómicas e atómicas, como se foron xuntando e como esa aleatoriedade foi dando realidade como tal, vale? Se nos poñemos un exemplo, pois no momento no que se crea un universo, pois a teoría de cordas pois tamén fala de múltiples universos, vale? Non só destes, senón de universos paralelos infinitos. E isto, precisamente, o que se sabe desto é que cada realidad podría ser totalmente distinta, e precisamente para que eso sexa totalmente distinto ten que haber esta aleatoriedade, vale? A hora de crearse, pois se crean unha serie de circunstancias, todas esas materias, todas esas partículas se xuntan de certa maneira, se dan unha serie de circunstancias que as crean e cambian por completo as físicas como a coñecen, vale? Por iso que a gravidade pode non comportarse igual nun sitio que noutro. Nós o que facemos coa ciencia é simplemente identificar como funciona a natureza no noso entorno, pero o que está demostrado é que precisamente ven pois dun ámbito subatómico, ese ámbito, o sea, ese mundo subatómico existe como tal, porque gracias a él estánse descubrindo os maiores logros que hai, vale? Gracias a Einstein descubrimos pois como funcionaba pois a realidade observable para nós, vale? Aínda que o ser humano pois ten unha serie de efectos e moitos deles pois é non ser consciente de todo o que nos rodea, vale? De como é de por sí pois a natureza do que nos rodea, vale? Pero obviamente isto é cuestión de evolución e adaptabilidade, precisamente utilizando tecnoloxía, evolución do ser humano e eliminando as violencias, vale? Non se acabamos facendo se nos deixamos resir pola violencia, pola lei do máis forte, al final vai ser o que domine, vale? Vai ser o que el impoña. Moitas veces pois non vamos a poder vivir ben, pero precisamente como sociedade, se nos pensamos como raza de ser humano, o que nos identifica non é todos estos logros que nos estamos conseguindo, é todos estos logros científicos que nos conseguimos, ou a capacidade de crear un móvil que poida sacar unha foto que non sei que, a capacidade de poder chegar á lúa. Eso fala pois dun logro, e fala dunha tecnoloxía,
pero que nos identifica como raza, como tal, é a nosa forma de desarrollarnos, vale? O que nós somos, o que nós somos neste planeta, vale? Precisamente por eso, como nos cuidamos entre nós, o que fala de nós é precisamente como nos tratamos, o racismo que hai entre nós. Xa non nos podemos imaginar pois se houbera contacto pois con outros tal, vale? Precisamente como teñen, que como somos tan racistas e tan clasistas, como teñen máis tecnoloxía, pois obviamente se lle daría un standing, etcétera, etcétera, vale? Cando obviamente antes de chegar a todo isto, hai que pararse a pensar e dicir, eu antes de marchar ou de que empezar a crear civilizacións noutro planeta, de expandir a civilización a outro planeta, pareceme máis importante pois deixar todo ben como ten que estar aquí, vale? Pararse un poquinho a pensar. E esas normas simplemente falan por si solas, vale? Que coller pois o que é un estado de saúde mental boa, plena, vale? Que non nos xenere violencia, e ese estado de saúde mental boa e plena, identificalo e precisamente neso basar o sistema e as leis, vale? Para non exercer violencia contra ninguén, que máis ou menos están pensadas desta forma, vale? Pero como, polo tanto, moita xente aquí entra en colapso, vale? Di pois que non que somos unha simulación, etcétera, etcétera, cando a realidade é pois que todo é como se di? Todo o que coñecemos, tanto a nosa creación, o ser humano, como non nos damos a propia gravidade como a noso coñecemos, o noso entorno como a noso coñecemos, a luz propia como a nosa coñecemos, vale? É posible que a luz, o que definimos nós como luz, noutro universo se comporte de forma distinta, vale? De feito, está demostrado como a través de diferentes fluidos podemos mirar os haces de luz, vale? Estáticos, e podemos miralo de diferentes formas, por lo tanto é posible, ou incluso con outra percepción da realidade, con outros ollos, por así decirlo, que enfoquen de diferente forma, vale? Como por exemplo os gatos poden ver na oscuridade, vale? Pois a luz como a percibimos, a gravidade como a percibimos, ou a creación da materia como a percibimos neste universo. Todo se dá, por exemplo, aquí, polas condicións da gravidade, pois os planetas son como son, vale? Pero pode ser pois que sexa máis inestable ou non sexa ou que noutro sistema solar, por exemplo, a gravidade pois afecta de forma distinta porque hai dúas estrelas que non están tan separadas e exercen gravidade de dous puntos e que creen un planeta ou un sistema rocoso que sexa totalmente distinto ao que coñecemos, vale? Non ten por que ser pois desa maneira esférica ou que vaya hacia o centro ou o que sexa, vale? Simplemente pois é imaginar todo eso, vale? Imaginar non, simplemente é que as circunstancias como as coñecemos nós, o que hai que aceptar é que non foron creadas, non son síntoma de algo, senón que o que mostra o noso entorno é que simplemente son produto da aleatoriedade que se deu neste propio sistema solar, que o que rixe e o que lle deu forma ao sistema solar como é, como tal, e o que está moldeando e todo xira en torno ao sistema solar e tal, é precisamente a estrela do centro, vale? Por lo tanto, o que podemos ver é que o obxeto masivo atrae de forma todo ata unha escala que dá orden e dá formación a todo tal como é, vale? Eso é o que nós temos, por lo tanto, a aleatoriedade é da mesma forma no ámbito subatómico, vale? Todo se colocou, cando foi de que se deu pois a materia por primeira vez, colocouse todo dunha forma dentro desa aleatoriedade que deu forma a todo como conhecemos, vale? Precisamente por eso, porque esta circunstancia é tan aleatoria, se concebimos un universo paralelo, é impensable pois como pode chegar a ser, e pode ser tan, se son infinitos e son tan aleatorios, hai infinitas posibilidades de tal, vale? O que tamén pode ser é que ao ser infinito e infinitas posibilidades chega un momento no que se repita e haya varios que se sen iguales, vale? Pero é tan infinita, o sea, hai tantas posibilidades que é precisamente raro, pero ao ser infinito, ao ser tan aleatorio, pois pode darse, vale? Por lo tanto, se o mundo, se o universo non fose crecido dunha aleatoriedade, dunha natureza, de algo que se move e
de algo que se deu tan aleatorio, vale? Porque probablemente haya sido aleatoria a creación do propio universo como tal. Precisamente por eso se mira que non hai un orden na estructura propia do propio universo observable, non hai un orden, non hai algo que defina un común denominador, non hai alguén puso isto aquí e copiou, pegou isto e copiou, pegou isto e hai unha serie de condicións que se dan, non, é todo tan aleatorio que precisamente é o que mostra ou demostra que é moi raro que alguén o haya creado a propósito, vale, como tal, precisamente por esa capacidade e por esa creación aleatoria de todo o que nos rodea, vale? Porque non parece que nada este posto aí por casualidade, senón que todo é fruto dunha adaptación e dun produto das condicións que se deron aleatoriamente no propio sitio, no propio estado no que se encontra, vale? E ese ven sendo precisamente o principio que ven a defender a teoría cuántica, vale? Que hai unha serie de partículas subatómicas que se comportan, pero que dan forma, se comportan dunha maneira, vale? Nos non percibiríamos o fotón da luz se non estivera aí, se non chocara, se non nos dera a nos, vale? Ten que estar a luz, ten que o reflexo de algo, ten que chocar primeiro no coche, e a luz, por exemplo, nos miramos un coche naranxa, pois a luz ten que chocar dunha forma contra esas partículas que lle dan ese color en específico, que nos o percibimos así gracias aos nosos ollos, vale? Hai moitos animais pois que non perciben os colores como os percibimos nós, nin esta cantidad de colores. Ten que chocar esa partícula en concreto que lle dá ese color naranxa contra tal e ten que vir hacia o noso ollo, vale? Ese é a propia función cuántica que ten o comportamento das partículas e despois, pois todo ese orden que dá produto, pois esa tabla periódica tal como a coñecemos, vale? A aleatoriedade do comportamento das partículas pois foi dando paso a unha serie de materia que se comportou de certa maneira e que rexiu, vale, o comportamento do núcleo ou dos neutróns ou os protóns e as cargas positivas e negativas de todas esas partículas, pois deu forma a materia tal como a coñecemos, vale? E obviamente moldeado pola gravidade e polo tempo que pasa esa sucesión de sucesos sucedidos sucesivamente dentro deste espacio, vale? O que conforma o espacio-tempo, pois acabou conformando a materia, o planeta como coñecemos e as condicións como se dan, vale? Que nos son o que nos mostra, o que nos demostra que todo é fruto da aleatoriedade e que temos a capacidade de cambiar o noso entorno é precisamente podemos desarrollar tecnoloxía para movernos fora do noso entorno no que nacemos. Por lo tanto, non estamos aquí colocados como a quen crea un mapa e nos podemos movernos dentro del ou sen poder sair porque hai como uns límites que non nos lo permiten, non? No, está todo, podemos salir, podemos cambiar a nosa realidade, ou sea, o noso entorno, a nosa forma de controlar e de gobernar, vale, a nosa realidade. Como podemos ver, o que demostra a actualidade democrática do planeta é que a sociedade no seu conxunto non está capacitada para gobernarse a sí mesma porque non está capacitada sequera para elixir alguén que goberne ben, o que nos ven dicindo é que o que temos que aprender é a elixir alguén que goberne, que sepa, que teña algún plan, vale? Que teña algún plan lóxico que mire polo ben de todos, vale? Falando políticamente, democráticamente, obviamente. Resirnos por eso, elixilo, vale? Para que moldee todo, para que lle dé forma e precisamente nos eduque en seguir avanzando, eliminando pois esa violencia que xenera un líder, vale? Ao final un líder para min é un defecto, vale? Un defecto é unha violencia que se exerce porque non ten que haber ninguén por encima de ninguén, simplemente alguén que eliximos momentáneamente para que nos forme neso o conxunto que está, por exemplo, nos eleximos, vamos a ir a vivir ao monte. No monte hai que saber facer lume, pois non sabemos facer lume case ningún, vale? Pero hai alguén que sí, por lo tanto vamos a elexilo para que sepa encender ese lume, vale? Unha vez encenda ese lume, pois o que vamos a pedirlle non é que ele encenda o lume todos os días, que veña alguén e diga non, eu tamén sei encender lume, que elixamos e votemos cada certo tempo a quen vamos a elixir para que encenda o lume, vale? Vai haber alguén pois que encenda o lume mal e queime todo, vale? Pois que despois veña a dicir pois que foi culpa do outro porque deixou mal non sei que e queimou no todo. Non, o que queimou foi el, vale? Pois polo tanto, para saber nós
poder encendernos o noso propio lume, o que temos que facer é pedirlle a esa persoa que nos forme en encender o lume, e despois, unha vez todos sepamos encender o lume, pois xa non ten que haber alguén que encenda o lume sempre, vale? Pode ser unha vez cada podemos facelo todos en concreto, e despois, pois obviamente, estudar como funciona o lume, etcétera, etcétera, para desarrollar mellor tecnoloxía para encenderlo, como pode ser un mecheiro, vale? Por poñer un exemplo, un mecheiro, unha pastilla de encendido de carbón, por dicilo de alguna forma, vale? Ou madeira. Ese é o defecto que xenera un líder, vale? Polo tanto, o que podemos ver é que nós temos a capacidade de cambiar eso, vale? Polo tanto, non é algo que este definido como tal, se nós en determinado momento nos hubiéramos dado conta desto, pois obviamente hubiéramos elexido, os nosos antepasados hubieran elexido líderes que deixarían isto moito mellor. Que pasa? Pois que esta xente que intenta chegar ao poder para impoñer esta norma, pensou, no, vale? Desarrollou unha serie de teoría para engañar a todo o mundo, que todos vivíramos unha mentira e facer que a política non sirva para cambiar as cousas se non é con esta inteligencia colectiva, pero precisamente para facerlle a contra o que fan é mentir, engañar, manipular, xenerar toda esta violencia contra a poboación, o que fai que non consigamos avanzar neste ámbito, porque este ámbito é tan importante que se non conseguimos avanzar neste ámbito non vamos a conseguir avanzar como nos nosos dereitos, vale? E precisamente isto é o importante, é o que vemos que falta, vale? Falta esta inteligencia colectiva de deixar, pois, de creer a todos estos logos que veñen con pel de cordeiro, vale? Incluído o bipartidismo, vale? O bipartidismo forma parte deste engano, vale? Ainda que, pois, moitas veces haya unha serie de conductas que queiran levar a cabo, pois, tal, vale? Creo que queda dito con isto, vale? Esa aleatoriedade que dá forma, vale? Nós podemos mirar, pois, se queremos poñer un exemplo coa política do que é o mundo cuántico, podemos ver como cada persoa ten un comportamento, vale? Son partículas totalmente independientes, cada persoa é unha partícula totalmente independiente, vale? Compórtase dunha maneira totalmente ou de alguna forma, pero todo ese comportamento ao final acaba dando produto o sea, acaba dando como produto ese conxunto de comportamentos de cada un, aínda que cada un sexa individual e cada un sexa unha persoa, un individuo como tal, despois o seu voto acaba conformando sempre un grupo, vale? O sea, como se fóramos, por decirlo así, unha partícula maior que ven sendo, pois, o resultado dese partido político que acaba, pois, con esa maioría, vale, no Congreso dos Diputados para votar. Por lo tanto, a unión, vale, de ese comportamento de cada unha desas persoas que votaron a un partido, pois acaba dando como resultado, pois, como unha partícula maior que ven sendo, vale, o partido político que conforma o bipartidismo. Eso fai, pois, que sexa, pois, unha partícula que se comporta, ou debería ser así, que se comporta independiente, vale? Que mira por nós. Obviamente, se nós eliximos como temos esa capacidade, vale, hai algo que non está dentro desa aleatoriedade tal, que nós temos a capacidade, vale, de poder cambiar o noso voto. Se nós cambiamos o noso voto e nós, como cada individuo, exerce un voto hacia un partido que sí que está mirando polo noso ben, o que vamos a acabar dando como resultado é precisamente como se fose unha partícula única a un partido que o que vai facer é establecer unha república, mirar polos nosos dereitos, que haya unha vivenda garantizada para cada cidadán, que non nos falte de comer, que todo sea digno, despois de cara a política exterior, vale, que se agrupe e que faiga políticas como ela mesma se comporta, vale, porque ten un comportamento propio que non se comporta como o resto, vale, que non forma parte de ninguna masa. Por lo tanto, o que ten que facer é precisamente modificar a composición química, pois, das demais partículas. Hai que crear, pois, un partido político dándolle o noso voto, pois, unha partícula única que acabe cambiando a química propia das demais partículas que conforman os demais partículas. Por poñer un exemplo, vale? Bueno, a min gusta, xa podedes ver que xa levamos unha hora, apenas tocamos. Eu creo que non rozamos para nada, pois, toda a superficialidade. Isto é demasiado superficial para poder tal, e aínda nos queda, vale? Vamos a ver o seguinte vídeo. La física moderna se encuentra en una encrucijada.
Pese a todos los avances para entender el universo, todavía falta una teoría simple que explique cómo funcionan todas las cosas. Un modelo matemático que describa todas las fuerzas fundamentales y las formas de la materia en el universo. Una teoría del todo. Actualmente, este sueño de la física está atrapado entre dos marcos teóricos que funcionan pero de manera aislada y son incompatibles entre sí. Por un lado, está la teoría general de la relatividad de Albert Einstein, que puede predecir los movimientos de las estrellas y las galaxias. Y por el otro, la física cuántica, que explica el comportamiento de los átomos y las partículas subatómicas. Una teoría que explica lo inmenso y otra para lo diminuto. Pero si las dos cosas son ciertas, deberíamos poder diseñar un experimento o un modelo que incorpore las dos, ¿no? Parte de la comunidad científica ve esperanza en una forma de imaginarnos nuestro universo que tiene más de 50 años. La teoría de cuerdas. Desde sus primeras postulaciones en los años 60, la teoría de cuerdas busca resolver el problema central que se interpone entre la teoría general de la relatividad y la teoría cuántica, la gravedad. Albert Einstein publicó la teoría general de la relatividad en 1915 y desde entonces nos ha ayudado a explicar las inmensidades del universo, las estrellas y los agujeros negros con mucha precisión. Todo se centra en describir la gravedad como una propiedad geométrica del espacio-tiempo. Imagínatelo como una malla o como una cama elástica que se dobla y se curva dependiendo de la masa de los objetos. Eso genera lo que nosotros observamos como gravedad. El problema es que la gravedad no figura en los modelos teóricos que estudian las partículas subatómicas. Además, el comportamiento de partículas súper pequeñas y ligeras solo se puede describir en porcentajes de probabilidad. Así que tenemos, por un lado, una teoría que depende de la gravedad y que produce ecuaciones precisas, y por el otro, un estudio de lo ultrapequeño, que no considera la gravedad y produce estimados probabilísticos. Y si uno intenta introducir la gravedad como variable en los cálculos cuánticos, todas las ecuaciones dan como resultado infinito, como si fuera un error de computadora. De lo contrario, si tratamos de usar matemáticas cuánticas para cuestiones del espacio, hay veces que las ecuaciones predicen que todo el universo se hundiría en un agujero negro, o sea que también se colapsan. Pero la teoría de cuerdas, que en verdad es una familia de teorías, propone una solución retándonos a ver el mundo de manera diferente. Vámonos por partes. El modelo convencional que aprendemos en la escuela nos dice que la materia está formada por átomos y que los átomos están formados por electrones, neutrones y protones. ¿Pero qué hay dentro de los electrones? Según la teoría de cuerdas, en vez de encontrar partículas como puntitos, encontraríamos objetos unidimensionales vibrantes llamados cuerdas o filamentos. Al igual que las cuerdas de un instrumento musical con un poquito de energía vibran. Si vibra de una manera, lo llamamos electrón. Si vibra de otra, se llama neutrino. Es como si se pusieran un disfraz distinto cada vez, pero en el fondo es la misma cuerda comportándose de maneras diferentes. La teoría no propone de qué están hechas estas cuerdas. De hecho, postula que a lo mejor no importa de qué están hechas, sino cómo se comportan y los efectos que tienen entre sí. Uno de los múltiples disfraces o estados vibratorios de las cuerdas es el gravitón, una partícula cuántica completamente nueva que tiene fuerza gravitacional. Aunque claro, es hipotética, todavía no sabemos si realmente existe. Pero en teoría crea la posibilidad de unir los cálculos matemáticos de ambas teorías, porque introduce a la gravedad como variable dentro de los modelos cuánticos. Los cálculos ya no se colapsan y nos ofrece una posibilidad tentadora. Una sola explicación para la gran variedad que vemos en el universo, desde las colisiones de las estrellas hasta las colisiones de los átomos. Lo que es sorprendente es que es una teoría muy fácil de enunciar, muy fácil de escribir en un papel, pero las estructuras matemáticas que nacen de ella son muy elegantes y son evidencia de verdades matemáticas muy profundas. Y hay quienes creen que nos podría ayudar a explicar de qué está hecha la materia oscura, la materia más abundante y misteriosa del universo, que podría estar compuesta de estas mismas cuerdas, pero vibrando a frecuencias más altas. Pero la teoría de cuerdas es solo eso, una teoría, y una con muchas incógnitas por resolver. Por ejemplo, para que la teoría funcione, las cuerdas o filamentos estarían vibrando en un espacio-tiempo de 11 dimensiones. No tenemos la tecnología necesaria para observar y comprobar la existencia de estas dimensiones, ni de la existencia de las cuerdas.
Necesitaríamos un colisionador de hadrones mucho más grande del que existe en CERN para empezar a estudiar empíricamente esta teoría. Es por eso que sus críticos señalan que muchas de las predicciones son incomprobables y que por lo tanto la teoría de cuerdas es más ciencia ficción que ciencia. Además, hay quienes se preocupan de que la popularidad que tiene esta teoría entre parte de la comunidad científica limite la capacidad de imaginación de los físico-matemáticos, que por ver todo con lentes de cuerdas no estén explorando otras posibilidades. Pero no sería la primera vez que los físicos y los matemáticos imaginan realidades teóricas que nos toma años y hasta décadas para comprobar. Nos tardamos un siglo entero en comprobar la existencia de las ondas gravitacionales que predijo Einstein. Así que mientras los cálculos matemáticos funcionen, eso da esperanzas a algunos de que solo sea cuestión de tiempo para que los experimentos científicos confirmen ese mundo hecho de vibraciones, como si nosotros y todo el universo estuviera hecho de música. Si quieres saber más, Vale, a teoría de cuerdas, vale, puse un exemplo da teoría de cordas. A teoría de cordas non está demostrada, vale, pero nace como un intento de teoría de, como podemos ver, unificar eses dous campos, vale, a de relatividade de Einstein, que explica gran parte do comportamento do universo como coñecemos, e o comportamento cuántico, que demostra pois certo avance tecnolóxico, vale, gracias a imaginación, vale, o imaginar o universo cuántico como tal, se descubriron pois todas estas innovacións tecnolóxicas. Por lo tanto, ambas teorías están prácticamente demostradas, pero falta información por medio, vale. Por poñer un exemplo, todo isto, ao final, tende en conta que son teorías tan complexas que o que estamos mirando resumido nestes vídeos de 4 ou 5 minutos non falan e non introducen por completo, non describen por completo como é a realidade, simplemente nos fan un resumen para que entendamos de unha maneira fácil como funciona todo isto, vale? Se, obviamente, pois, calquera quere profundizar nestas teorías, pois que busque información e todo eso, vale? Pero aquí eu poño un exemplo simplemente para que me dé o pé, vale? Para demostrar e basándome nos feitos, vale, reais, pois todo isto. Por lo tanto, o comportamento da materia, tal como está, tal como ven sendo o estudio do universo, o estudio do noso entorno, tal como coñecemos, miramos que se comporta dunha forma distinta, miramos que se comporta dunha forma totalmente aleatoria, vale? Que se comporta dunha forma aquí, que se comporta dunha forma aquí, e todo está feito dunha forma no que non hai pois ningún orden establecido, vale? Por lo tanto, o intento de buscar pois unha teoría que explique isto é o intento de dar coñecemento ao noso entorno como tal, vale? Isto só demostra algo, vale? Que é a capacidade que temos, vale? Para poder entender todo o noso entorno e que como nós somos libres pois de entendelo, de practicar e de prácticamente levar a cabo todas as accións que levemos. Por lo tanto, no momento no que queremos intentar meter neste mundo, vale, ou neste universo aleatorio, neste universo aparte o universo ten algo, vale, ten algo en concreto que é que se está expandindo, vale, o expandirse, pois obviamente toda esa, pois as estrelas entre sí, pois cada vez están máis separadas, o que pode facer que chega un momento pois se di que o universo ten un final, vale, porque está en continua expansión, vale? O universo está en constante movimento dentro de ese tal, vale? Despois, a comprensión da gravidade como tal, para entendelo de alguna forma, non é estable, vale? Non é como esa colchoneta que nos plantean nos vídeos, para poñer un exemplo. Cando foi do viaxe, deste último viaxe á Luna, por exemplo, decía, había turbulencias a hora de moverse a nave, vale, na que viaxaban, esas turbulencias eran precisamente pola inestabilidade da Luna, creaba esa inestabilidade gravitatoria, vale? Non é como se fose unha colchoneta na que ti vas movéndote, senón que dependendo da forma que teña a Luna, pois dalle unha forma de moldea o espacio-tempo, a gravidade do espacio-tempo, vale? Dunha forma ou doutra, vale? Esa é a explicación que daban polas turbulencias. Por eso que é tan fácil, non se pode coller como tal os exemplos que se poñen aquí, simplemente é algo para explicar por riba como funciona cada unha destas teorías, vale? Por lo tanto, chegados hasta aquí, pensar
despois de todo este coñecemento, despois da comprensión que temos do universo, vale? E só no universo observable a capacidade que hai de que exista pois civilizacións como a nosa que nós non chegamos. Unha, porque que somos capaces de ver a millóns de anos luz de distancia, é moi antigo, vale? E ten moitísimo tempo esa luz que nos está chegando a nós. Por lo tanto, é unha luz que non reflexa a realidade como tal, vale? Pode haber unha serie de sistemas que nos coñecemos que non funcionan como, o sea, que xa non estén aí, que haya civilizacións que ainda non naceran e xa están desarrolladas, pero están tan lonxe que non podemos mirar siquiera os inicios da civilización, ou poden estar vivindo, vale, en outro tipo. De feito, había teorías que decían pois que se houvese unha civilización que se desarrollaba como tal, pois probablemente para esa enerxía infinita ou para sacar a enerxía de non sei onde, pois como que se moverían e adaptarían, bueno, un Cristo, vale, pero só hai que mirar pois dentro de toda esta inmensidade que é que somos, creernos importantes, creer que fomos unha creación, creer que os nosos comportamentos, a nosa situación que se vai dar, que é simplemente algo que alguén ven que unha entidade nos pon como proba, cando en realidad é fruto das decisións dos demais, vale? Quero poñer un exemplo, pois as decisións que está levando, por exemplo, que levou a cabo o presidente dos Estados Unidos o levar a cabo a guerra que se está dando en Irán, vale? Foi unha decisión que tomou el solo, vale? Foi unha decisión que tomou por interés económico, vale? Non foi unha decisión que tomou pois porque lle preocupara que houbera armamento nuclear, porque obviamente non hai probas de que tiñera armamento nuclear, vale? Precisamente foi unha decisión que tomou el, vale? Se a poboación estadounidense hubiera tomado a decisión de poñer aí a Kamala Harris ou a calquer outro, vale? As consecuencias ou a situación sería totalmente distinta. Non se hubiera dado esta guerra, probablemente se avanzaría moitísimo máis nos dereitos das persoas migrantes, nos dereitos das mulleres, nos dereitos da clase traballadora, etcétera, etcétera. O sea que dentro de todas esas posibilidades que se podían haber dado, a xente tivo a capacidade de cambiar todo eso, vale? Por eso podemos decir que se ten que dar, por eso funciona un pouco a política como este mundo cuántico, vale? Que conforma despois pois toda esta realidade general que nos miramos. Porque se a xente hubiera votado a calquer outro político, vale? Ten que darse pois esa situación nese momento, nese espacio-tempo, vale? É posible que este aí, pero está aí dada un comportamento interior, vale, dunha realidade cuántica moito maior, que é precisamente a realidade, o funcionamento de cada individuo como tal, vale? Aínda que pois a realidade cuántica, as partículas non teñan capacidade de elección, vale? Pero neste caso sí, pero precisamente como hai capacidade de elección, é precisamente pois a aleatoriedade do que pode facer cada un, vale? E precisamente nesa aleatoriedade pois acabou gañando pois un manipulador, vale? Un manipulador, un mentiroso, un pederasta, un pedófilo, todo o que podamos imaginarnos, vale? Porque non me elixiron a unha boa persoa. E precisamente a iso vamos, vale? A comportarnos como boas persoas. Que definimos como boas persoas? Nós, cando coñecemos a alguén que non é egocéntrico, vale? Que non pensa que todo xira ao seu alrededor, que non quere atención, que el quere vivir a súa vida tranquilo, sen que moleste nadie, que non xenera violencia a ninguén coa súa vida, vale? Vive a súa vida tranquilo, vai a facer o seu traballo, é de esquerdas, involúcrase na política, involúcrase nas loitas xustas, vale? Nas loitas polos dereitos humanos, etcétera, etcétera, vale? Loita por todo isto, por conseguir eliminar a violencia, crear un mundo cheo de felicidade, pero todo isto sen meterse, sen xenerarlle violencia a nadie, de maneira pacífica e de maneira intelixente, vale? Ten unhas relacións, unha serie de relacións, unha estabilidade mental, unha saúde mental boa, vale? Na que o entorno non exerce violencia contra él, etcétera, etcétera, vale? Eso é unha boa persoa, vale? Alguén que mira pos demais, que non só mira por él, senón que sempre está disposto a axudar calquer problema ao seu entorno e a sociedade no seu conxunto, vale? Se surtira calquer cousa, eso é o que consideramos boa persoa. O que consideramos mala persoa é unha persoa egoísta que só mira por o seu interese, que non quere axudar a ninguén, vale?
e que precisamente non ten absolutamente ningún problema por generarlle violencia nin aos seus achegados máis cercanos, a que sempre está generando violencia, nin por generarlle violencia á sociedade no seu conjunto, vale? Xa sexa coa política, xa sexa fomentando a violencia, fomentando o odio, fomentando o racismo, fomentando todo ese tipo de violencia que crea unha sociedade moito máis injusta e que lonxe de facernos vivir nunha sociedade feliz, nos fai vivir nunha sociedade amargada, vale? Amargada, chea de violencia, chea de odio, en unha sociedade que se fai moi difícil sobrevivir, vale? Eso é o que conhecemos, vale? Eso é o que hai que ter como concepto. Ese é o modelo de comportamento. Non hai ninguén, temos que comportarnos de forma que sepamos que non hai ninguén que vaya a castigar nada, senón que nós temos que cambiar o noso entorno. Vale, pois non esperemos pois a vivir outra vida para non sei que, non, vamos a vivir esta vida como a coñecemos, intentando vivir pois da mellor forma posible, axudando os demais para que a xente que vive aquí viva dunha forma xusta, non que teña, como promete a religión, que teña que vivir toda esta vida dunha forma chea de violencia porque é unha posta a proba, porque eso nos fai moito mellores, etcétera, etcétera, para despois na morte ter unha vida plena de vivir no ceo onde todo vai ser feliz e patatín patatán. Non, o que temos que facer é adaptar o noso entorno para que nesta vida pois nós seamos felices xa, vale? Todo este entorno para que non nos genere violencia nesta. Non é unha posta a proba, non é un tal, simplemente son uns actos que se dan por persoas que non teñen educación, que son violentos de por sí, pero porque o propio sistema capitalista que nós fomos elixindo, que nós fomos conformando, que os nosos antepasados foron conformando con a súa elección dos gobernos que se foron dando, vale? Non pensaron que era mellor pois seguir loitando democráticamente por unha república. Esa loita perdeuse. Podemos ver nos sondeos sobre as próximas eleccións como precisamente desaparece o votante de esquerdas, o votante republicano. Onde está o votante republicano? Porque non o hai. Non o hai. Podemos mirar nos resultados que precisamente o que temos é un votante, vale, electoral que o que fai é votar ao réximen, ao golpe e avala o golpe de Estado que deu Franco no seu momento, vale? E avala o golpe de Estado que deu Franco no seu momento, que conformou a realidade tal como é. Nós temos decisión, capacidade para poder cambiar isto? Sí, pero fai falta unha inteligencia colectiva que teña consciencia de que os seus actos son precisamente fruto das súas decisións, vale? E as consecuencias que lle vayan a acarrear pois que vayan conlevar pois todas esas decisións políticas, simplemente vai ser fruto das súas decisións, das decisións colectivas. Por lo tanto, non hai ninguén que este rixindo ou que rixa esas decisións. Somos nós e somos cada un o que decide que vai facer, vale? Por lo tanto, o que podemos ver é que no que levamos de vida e todo o que demostra, todo o que se deu hasta aquí, é que simplemente unha cousa é que todo como se dá é fruto da aleatoriedade e todo se conformou precisamente polas condicións que se deron como producto desa aleatoriedade. E despois que o sistema como coñecemos agora se deu e está tal como está precisamente polas decisións que tomamos nós, porque temos a capacidade de cambiálo. Polo tanto, o que non é normal é pensar que as decisións ou que os logros nosos son de outra persoa, ou que son dunha deidade, ou que son do que sexa, porque non é así. Porque os dereitos que se conquistaron non hai nin 100 anos en España das mulleres, o conseguiron as mulleres loitando. Non o conseguiu unha deidade que viu a decirlle a menganita que loitara polos dereitos das mulleres. Non, foron elas que despertaron e foron elas que dixeron hasta aquí chegamos, non vamos a ser máis sumisas, nem queremos os mesmos dereitos que os homes e non temos por que estar sometidas a eles. E ese foi precisamente ese pensamento, esa capacidade de organizarse, de loitar conjuntamente, crear esa inteligencia colectiva que hoxe día conforma o feminismo precisamente para cambiar a realidade.
para cambiar os seus dereitos. E foi gracias a que eles se deron conta e elas quixeron cambiar isto que conseguiron cambiarlo, pero foi gracias ao fruto do seu esforzo, da decisión de cada persoa. Se non houbo ninguna deidade que tomase esa decisión, porque a mesma deidade que tomou que a fixo tomar esa decisión, porque deixou os homes que os homes as maltrataran durante tantas décadas, porque era unha proba que lle puso as mulleres, ou é culpa dos homes que as maltrataron durante todas estas épocas, sen meter a ninguén máis polo medio? Pois esa é a realidade, vale? A min venme mañán a roubar a casa a alguén, vale? E a culpa é del. Ten nombre propio que entrou na miña casa, ten nombre propio o que me roubou na miña casa, ten nombre propio, vale? Non é unha deidade que lle fixo entrar aquí, non, cada un é responsable dos seus actos, e paga por eles, e iso é precisamente o que nos demostra esta realidade, vale? Polo tanto, se existe algunha deidade, non está actuando aquí, e non está cuidando de nós, porque podemos ver en que momento está protexendo a xente en Gaza, que está morrendo de fame, vale? E lonxe de levar a cabo unha resolución pacífica, o que está facendo é masacrala polos intereses económicos que teñen Estados Unidos máis Israel. Por lo tanto, aí non hai decisións que este tomando ninguna deidade, aí as decisións se están tomando unhas persoas capitalistas que non teñen, que non son boas persoas ademais, vale? Que non queren axudar os demais, que o único que queren é xenerar cartos, se creen que son mellores que os demais e se creen que están por riba dos por lo tanto, se nos analizamos a sociedade como tal, o funcionamento do universo, a aleatoriedade de todas as circunstancias que se deron para que chegáramos aquí como tal, e precisamente os dereitos conquistados e os cambios que se fixeron políticamente foron todo procesos aleatorios e dúas decisións que nós tomamos como seres viventes conscientes de nós mesmos, vale? Por lo tanto, no momento no que lle damos o poder ou lle damos ese pensamento noso, esa capacidade nosa de decisión a unha deidade que non existe, o que estamos facendo é perder a consciencia de nós mesmos, vale? Porque é como que non somos nós mesmos os que están levando a cabo estos actos, senón que é alguén, vale? Que tal? Que pasa? Que, obviamente, durante todos estos anos fomos dándonos con unhas persoas que son unhas manipuladoras ou persoas que se inventaban fábulas, vale? Podemos ver, incluso na mitoloxía griega, existen unha serie de cousas que non son posibles, unha serie de criaturas que non son posibles, vale? E precisamente eso o que demostra é que o ser humano, pois, inventaba, vale? E precisamente ten a capacidade de crear todas esas mentiras e sobre todo con algo tan importante como ven sendo a morte, porque non temos unha sola explicación, vale? O noso ser o que intenta pensar é concebir unha explicación a todo isto e pensar que despois da morte pois vai haber vida. Temos forma de demostralo? Non temos forma de demostrar que despois da morte hai vida, aínda que haxa pois certos vídeos de actividade paranormal, vale? Pero pode ser que haxa vida, pero que non a comprendamos. Pero se hai vida, nós o que non temos é a capacidade aínda para demostralo. Pero como ben dicía un dos vídeos, vale? A comprensión, o desarrollo da tecnoloxía neste tipo de tal, o que vai facer é que comprendamos mellor e que podamos dar explicacións a cousas que non, vale? Precisamente por eso hoxe podemos desmentir moitas das fábulas que había antiguamente, vale? Entre elas, pois, cousas que a ciencia xa dá explicación, vale? Pois as auroras boreales, porque chamaban, incluso no antigo Egipto, pensaban que o sol, como tal, morría cada noite e nacía cada día, vale? Por eso que hoxe en día sabemos como é ese tipo, que non teñamos explicación para algo non quere dicir que non a haya, simplemente que non a coñecemos todavía e non temos a capacidade para comprendela, pero precisamente o que demostra todo isto, a comprensión como tal, é que non hai nada que este
que parece que sea creado a propósito, vale? Máis ben todo o contrario, parece que todo é aleatorio e que todo está sucedendo de alguna forma, e que dentro desa aleatoriedade pois nacemos e nos desarrollamos nós como seres humanos, que obviamente pois dentro desa aleatoriedade e dentro dese desarrollo e evolución do ser humano, o que pode pasar é que no mesmo caso do ser humano haya pasado con outro tipo de seres vivos e que obviamente hayan desarrollado pois e hayan evolucionado a unha serie de criaturas que non temos consciencia todavía delas e que obviamente pois se son moi tal, pero se eso é así, o que non están facendo é meter man nesto, e non están metendo man nin na creación do universo, nin na creación dos sistemas das estrelas, nin na creación das galaxias, nin nada. Eso solo todo é producto, vale, da aleatoriedade, producto desas condicións que se deron. Precisamente podemos dar explicación á creación da Terra, a creación, a forma que ten a Terra, a forma que ten a Luna, a forma que ten o sistema solar, o anei de asteroides que ten ao redor, e todo eso ten unha explicación e podemos chegar a como chegou mediante as matemáticas, vale? Xa non é o primeiro, pois que creo que había sido Galileo ou un destes da antigüedade que matemáticamente calculou como a Luna cada vez se vai lanzando máis da Terra precisamente facendo ese cálculo matemático, a conclusión que chega é que a Luna naceu da propia Terra. Eso é a conclusión a que chegou matemáticamente. Por lo tanto, a matemática tamén é un idioma que nos axudou, é un idioma que nos axuda a comprender como funciona o universo. Por lo tanto, é un idioma tamén universal, vale? É un idioma que se fala, é un idioma que nos fala, na que podemos comprender. O que non é un idioma que nos fala tal, pois é un deus, porque non temos un lenguaxe que queira el presentar, ou sea que non temos un lenguaxe co que comunicarnos nin con unha deidade nin ela con nós. E de feito a examinación ou o análise de como se funciona todo, de como se estrutura o universo, de como se estruturou o sistema solar, a formación da Terra, a evolución do ser humano, ten unha explicación que só se dá producto da aleatoriedade, non se dá producto da creación de algún deus. E se hai algún tipo de lenguaxe que comunicarse con ele e con nós, non está habendo esa comunicación. Por lo tanto, o que nos queda claro é que todo o que se sucede mediante a política, mediante as guerras, mediante as mortes, se poden haber evitado, só é fruto das nosas decisións. Precisamente por eso os que temos a capacidade para cambiar as cousas somos nós e non esa deidade. Precisamente por eso podemos cambiar unha serie de cousas, vale? E esa deidade non, porque esa deidade deixa todo se existise, vale? E obviamente creo que queda demostrado que non existe, vale? Porque senón habría unha serie de tal. E eso é o principal, vale? A isto vamos, a como a lógica, vale? O pensamento propio, o desarrollo, o análisis, basándonos na ciencia, basándonos na creación de todo, basándonos en como funciona o noso entorno, en examinalo, en ser conscientes de nós mesmos, vale? Chegamos a unha serie de conclusións que cada vez van eliminando cada vez máis que seamos unha creación, vale? O que hayamos sido creados, sinceramente, o que fomos colocados aquí. O que nos queda claro é que precisamente somos produto dunha aleatoriedade, e dentro desa aleatoriedade o ser humano como ser se acabou adaptando, evolucionou para adaptarse ás condicións deste propio planeta, porque podemos mirar que noutro planeta do sistema solar non temos a capacidade de sobrevivir, e nin sequera podemos salir deste planeta, por lo tanto nos desarrollamos aquí para sobrevivir aquí, e fora daqui pois non estamos preparados aínda para afrontar ese entorno. E iso é o principal, precisamente o que pide a religión, o que pide a creencia nunha deidade é precisamente como se di, que ti creas sen que haya unha explicación, vale? Precisamente eso o que fai tan así como chega a ciencia, desbarata por completo as mentiras, vale? Cóllese antes un mentiroso que a un coso. E precisamente, pois a ciencia o que fixo foi coller
por aquí o mentiroso que son as religións, vale? Que lle digan, pois, dentro de 1000 anos as mulleres que probablemente se hayan conseguido zafar ou desfacer de toda esa violencia que xeneran as religións musulmanas, por exemplo, contra elas, se había algunha deidade que as protexeu durante todas esas décadas. Hai que pensar, por exemplo, nese tipo de cousas, vale? E que se queremos cambiar as cousas, teñen nombre propio, vale? Os que levan os actos, tanto os bons como os malos, teñen nombre propio, vale? E non é casualidade, vale? Que teñamos a capacidade de cambiarlo todo, non é casualidade, pois non é unha casualidade que todo este feito e que todo este adaptado para que nós vivamos aquí. Non é que sexa unha casualidade, non é que fóramos colocados aquí, é que precisamente nós nos desarrollamos e evolucionamos a este entorno e nos adaptamos a él, non ao revés, vale? E iso é o principal, e aparte a física e a evolución e precisamente o estudio que hoxe en día hai formas de mirar e de estudar, pois que hai miles de millóns de anos a formación da Terra, a formación das estrelas e a formación do sistema solar, pois foi así, vale? Todo isto foi gracias pois aos descubrimentos como a teoría da relatividade e moitos descubrimentos tamén pois a teoría cuántica, vale? Obviamente o que non podemos demostrar e aínda está por mirar pois esa unificación, esa teoría do todo, vale? Que acabe unificando tanto a cuántica como a relatividade, pero o que sí que podemos saber hasta ahora, o que podemos estudar e o que podemos demostrar e calcular é que todo é fruto dunha aleatoriedade, vale? E todo é fruto dunha serie de circunstancias que se dan e de unha evolución. E precisamente por eso, pois é tan importante saber, ter consciencia de que a capacidade de cambiarlo todo a temos nós, vale? E que se queres creer, pois aquí ninguén está, porque aparte forma parte da ideoloxía, vale? Respetar as creencias dos demais, os que queiran creer que existe unha deidade que os está protexendo, todo eso, pois adiante, pero hai demasiada xente vulnerable sufrindo violencia, na miña opinión, como para que isto sea así, e o que hai que ser conscientes é que o que temos que ver é que hai que cambiar o noso entorno para que nos protexa, vale? Esa decisión, en vez de deixala nas mans de rezar, vale? Para que veña alguén e o arregle, o que temos que facer é cambiar a nós, de facernos responsables e asumir esa responsabilidade, ser conscientes de nós mesmos, porque non ser consciente de un mesmo implica estar morto, vale? E implica non ser un ser como tal, vale? Ou ser un zombie, vale? Un zombie, por así decirlo, non ten consciencia de si mesmo, o único que quere pois é comer e tal, vale? Pero non é consciente de si mesmo, vale? Por lo tanto, unha sociedade, unha inteligencia colectiva que colle consciencia de si mesma, o que fai é que lonxe de deixar todo eso que ten que facer unha deidade, non? Ou un deus, ou unha religión que é, pois, protexernos de todos os males que pasen, o que nos está demostrando o estudo, o análisis de todo este entorno é que eso está nas nosas mans, vale? Por lo tanto, non é que o deixemos nas mans dos demais, vale? É que o que temos que facer é cambialo, é coller responsabilidade, saber que temos que actuar e tal. E non necesitamos máis resposta que mirar dentro nós, vale? Cando miramos que lle están pegando a alguén, disfrutamos? Pois hai xente que sí, vale? Pero é que eso, a parte desa excepción, a xente sufre, vale? E ao xenerar violencia aos demais, polo xeneral, sole deixar trauma, vale? Cando te xeneran unha violencia. Un trauma é un dano que te fixeron, cambiaronte, vale? Traumatizaronte, é algo malo, vale? É algo que te trastornou e que cambiou a tua persoa, porque precisamente por haber recibido esa violencia, vale? E precisamente algo que te libera, algo que te fai como ti en realidad eres, e algo que te fai ser a persona que ti eres, é precisamente que non xeneren violencia contra ti, que sexan, que te demostren amor, vale? Amor de amistade, amor de parella, amor de unha sociedade que tenda a protexer os demais, vale? E que elimine esa violencia, vale? O cuidado, vale? Que te coide, que se preocupe por ti, que tal. Eso é precisamente o que fai que unha persoa pois non quede traumatizada, vale? Que non sexa víctima de traumas, que non sexa víctima de tal. Cando unha persona recibe violencia, tanto da súa, aquí falo por experiencia, tanto da súa, do seu entorno, como da sociedade no seu conxunto, todo eso, non hai ninguén que lle aporte ningún tipo de tal, eso traumatízate, e aínda que ti, eu,
non deixe que a min me cambie, vale? Porque eu sí que miro pola sociedade no seu conxunto, eu sí que miro polos meus achegados máis cercanos, vale? Por min mesmo, miro por min mesmo tamén, que os demais non sexan así non quere dicir que o camiño que estou recorrendo non sexa o que hai que recorrer, vale? Eso é precisamente o que hai que dar, é precisamente o que marca a diferencia, o que fai que unha persoa pense por si mesma, vale? Sexa quen é, en vez de deixarse guiar polos demais cando están equivocados, vale? Polo tanto, hai algo que nos di todo isto, moita xente di que tanta xente non pode estar equivocada. A realidade é totalmente distinta. Sí pode estar equivocada tanta xente, sí, porque a religión, hai moitísima xente que está equivocada coa religión, hai moitísima xente que está equivocada coa política, hai moitísima xente que está equivocada en general e non sabe por que está vivindo neste mundo, vale? Por lo tanto, sí hai moita xente que vive equivocada. Eso creo que é o importante e creo que é o que nos temos que dar conta, vale? Para min, queda totalmente demostrado que non existe ninguna deidade, que a responsabilidade estamos nós, e que todo eso que lle estamos exixindo a unha deidade simplemente é a nosa responsabilidade, vale? E que o que temos que facer é cambiar as cousas por nós e darnos conta de como ten que ser un mundo, vale? De como ten que ser e de como ten que funcionar. O que queira vir a impoñer e dicir sí, eu vou a tomar o control, eu vou a facer desto moito mellor, eso é unha dictadura, vale? É fascismo, o sea, o que representa unha deidade que asume o control do universo, que asume o control político dun planeta para impoñer a súa norma e tal, eso, aínda que pareza que tal, e sobre todo funcionando como está funcionando o mundo, é unha dictadura, é fascismo, é violencia, porque non estás deixando que a xente se goberne a sí mesma, vale? Por lo tanto, obviamente, a religión é todo o contrario que a liberdade, vale? Así como o fascismo é contrario á liberdade, o fascismo é contrario á inteligencia, o fascismo é contrario á é contrario á paz e á felicidade, vale? Porque obviamente non pode haber felicidade se non eres libre, se non eres capaz intelectualmente, vale? Eu creo, a mí encántame como quedou este capítulo, ainda teño que editalo e tal, pero creo que vai haber moi pouquinho que recortar. Se miro, pois que podo aportar certas cousas, obviamente, se sai á luz información coa que teño que rectificar e todo isto, ou penso sacar un capítulo no que rectificar, pero encántame como quedou este, queda totalmente demostrado pa min, vale? E calqueira que se rixa na observación, no estudo, nas ciencias, que non existe, que non está todo controlado por unha deidade, vale? E que precisamente eso, o que hai que darse conta é que o que temos que cambiarlo todo para que nos sexa, para que nos protexa e non nos genere toda esta violencia, non é un Deus o que rezarlle para que te protexa e pedirlle por favor que te axude, clemencia e perdón e compasión e ten piedade, etcétera, senón que é coller responsabilidade un mesmo, actuar, vale? Coller conciencia colectiva e cambiar as cousas como hai que cambiarlas, vale? E deixar o entorno, crear unha sociedade inteligente, culta, que elimina a violencia, unha sociedade na que se convive en paz, en felicidade plena, e deixar de lado pois toda esta violencia que exercemos o seguir dándolle pé e voz ás religións, vale? Por lo menos esta é a miña opinión, pareceme increíble como quedou o capítulo, a verdade, e nada, vamos a deixalo aquí, mañán noticias, vale? Sinceramente, se chegaches hasta aquí, pois gracias, nada, nos vemos mañán, vale? Chao.